O delegado da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, desprazouse esta mañá ata Porto do Son para anunciar a licitación da obra de renovación da cuberta no CEIP Santa Irene. O proxecto, cun orzamento duns 265.000 euros, forma parte do plan de actuacións da nova arquitectura pedagóxica da Xunta, que busca modernizar os centros de ensino para convertelos en instalacións máis eficientes e sustentables. Anunciaron unha actuación que vai ter unha repercusión moi importante en canto que se refire á eficiencia enerxética do propio centro e tamén, por suposto, como ben sabemos, todas estas actuacións de eficiencia teñen a outra parte, que é de mellorar a confortabilidade para o mesmo. Vaise de cambiar todas as cubertas e iso vai permitir que teña un aillamento sustancialmente mellor que o que ten agora, que por un lado permita aforrar custos en canto que se refire a calefacción, pero tamén, sobre todo, que vai ter unha maior confortabilidade para toda a comunidade educativa, tanto para os mestres como para todos os nenos e o resto do persoal, que dispoñan dun centro onde poder traballar, onde poder pasadoría, onde poder aprender na mellor das condiciones. Na visita o delegado estivo acompañado tamén polo alcalde Luís Soujo, que agradeceu a achega realizada, que virá a dar resposta a unha necesidade urxente nas instalacións. A verdade que xa tiña solicitado a directora xa hai moito tempo, polas humedades que tiñamos e polas complicacións que nos daban, porque ademais estamos situados aquí onde o vento do sur nos afecta moitísimo e, como ben dicía o delegado, isto vai ser un antes e un despois. Cando saliron as axudas, querido delegado e querido Indalecio, eu me puxen en contacto, por eso quero que lle agradecades ao conselleiro, a Román, porque lle dixen a urgencia que tiña esta obra. Ele dicíame que tiña moitos colexios para non tanta inversión que teñen, pero que o estudiaría e hoxe a noticia positiva e por eso me alegro moitísimo. O rexedor aproveitou tamén a visita para anunciar a intención do Concello, en colaboración coa dirección do centro e as AMPAs do colexio, de poñer en marcha un comedor escolar de cara ao vindeiro curso. Se me permites, delegado, que agora tamén están aquí as AMPAs, tamén queremos poñer aquí o comedor no colexio de Porto do Son e tamén vamos a estudiar no colexio de Porto Sín, pero eso falaremos máis adiante, pero que tamén é un servicio que vamos a prestar, que o están demandando as AMPAs e tamén a dirección do colexio, e para dar sempre un mellor servicio, e en eso estamos traballando. As obras contan co apoio do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional, no Programa Operativo FEDER Galicia 2014-2020.